A Maxa inunda este Nadal a xa de por sí fermosa praza da Ferrería de Pontevedra. Ali instalouse unha aldea con casiñas, árbores e multitude de orixinais figuras. Acompañando este decorado, un mercado de Nadal composto por 17 postos, agora coa vista posta en Reis. Ahora, lógicamente, pues cambiamos un poquinho que o mostrador pues para poder ter máis produtos dedicados máis pensando nos Reis. Nos postos podemos atopar detalles de todo tipo para agasallar a pequenos e maiores. Pues, por ejemplo, pañuelos de seda, lana y seda, todo tema de joyería, pendientes, bolsos. Copa de cerveza, copas para os viños, e logo tamén temos marcapáxinas, cadernos, para decorar co nome. Máis ben todo é dedicarlle o nome, non? Láminas originales, calendarios del Camino de Santiago, tanto del portugués como del francés, como el de la costa. Lo que veis está todo cosido por mí. Teño saquitos térmicos, unos relós que le coso las muñecas, mandiles, bueno, bolsos, bolsas de pan, guirnaldas, bueno, un poquinho de todo. Din os vendedores que os primeiros días do mercado houbo moito ambiente, agora, logo dun pequeno baixón, a clientela volve na procura dese detalle que aínda non mercou para a noite de Reis. Hubo días estupendos, a primeira semana foi moi boa, despois parou e agora espero que volvamos a arrancar. La gente se anima y por lo menos le gustan las cosas que hacemos, que es lo importante para nosotros. Ten moita demanda, sí, porque son detalliños, non moi caros, e bueno, un cariño. Este é o segundo ano no que este mercado de Nadal ten como escenario a Ferrería, ademais cunha posta en escena que cativa ao público e que satisfai os responsables dos postos. Está moi bonito, fixeron aí un decorado espectacular. Bueno, ao xuntarnos así todos facendo pois así esta fileira de stands, parece que a xente se anima e vexo que están contentos. Nosotros la primera vez que venimos, antiguamente íbamos a otra que estaba en la plaza del Teucro, pero muy bien, este tipo de actividades, la verdad, para mover tanto a la gente como al comercio, están súper bien. Os pontevedreses gustalle moito salir á calle, pasear, son moi agradecidos, Sí, eu estou moi contenta aquí. Así que xa saben, se aínda non pasaron por aquí, aproveiten a xornada de mañá, a derradeira, na que estarán abertos estes postos que tanta vida deron neste Nadal á Ferrería.